valiosa experiencia vital. O artista vive desde hai unha década acollido por un matrimonio de labregos. Álvaro e Divina deron llaveiro tras unha amarga experiencia persoal. E o artista está instalado na casa dos seus protectores. Nesta casa da Faísca, preto de Ferrol, Manuel Patiña crea as súas esculturas. Pero o que poucos saben é que tras a obra de Patiña están Álvaro e Divina. Un matrimonio que acolleu o artista cando hai 10 anos sufría a ruptura do seu matrimonio e mesmo quedou na pobreza. Dende entón vive con eles. Foi na súa casa onde Patiña, dedicado á pintura, tentou con éxito a experiencia da escultura. Pois collémolo porque nosotros pasamos por moitas, tuvemos que emigrar, entonces, como pasamos por tantas, él encontrouse un mal momento e nosotros somos personas, se queres, bastante nobles. Entonces, foi cando collemos. Con esta gente, con Álvaro e Divina, que desde o primer momento me apoyaron incondicionalmente, pois a escultura era máis posible, porque tiene un espacio maravilloso, é unha finca onde huele a campo, e que tiene máis condiciones para poder hacer a escultura e mejorarlos. Él tamén, se nos ten que botar unha má, pois a bota nos axuda tamén no que pode. E nosotros, pois tamén, cando él nos necesita, pois prácticamente non necesita moito, eu sobre todo a mí porque eu teño que axudar moito en pezas grandes. Álvaro e Divina traballan arreo no campo e cos animais, pero a súa vida mudou coa presencia do artista. Por aquí chegan a miúdo persoeiros da cultura e da política, que eles non teñen reparos en recibir. Mesmo compaxinan as labouras do campo coa asistencia a galerías e exposicións. Os mecenas de Patiña consideran que mesmo adquiriron coñecementos para recoñecer un bo traballo artístico. Reconozo cando un artista ten cualidade ou non ten. Antes, pois tal vez non reconocerá iso.